das Letras Galegas. Fálavos Jorge Pazó. Se todo fose ben e non chegase o coronavirus ás nosas vidas, estas semanas celebraríamos no Instituto o Día das Letras Galegas, pero polas circunstancias actuais teremos que agardar o curso que ven para facelo. Este ano as Letras Galegas dedícanselle a Ricardo Carballo Calero, un escritor, profesor e investigador nacido en Ferrol, que fixo importante se achega ao estudo da lingua e da literatura galega. Ademais, deixounos numerosas obras de poesía, narrativa, teatro e ensaio escritas na nosa lingua. Imos coñecer un pouco máis desta personaxe a través dun estudoso da súa obra, Enrique da Costa. El é profesor de Lingua Galega e Literatura. Colabora habitualmente no suplemento Nordesia, do Diario de Ferrol. Ten publicado artigos e investigacións en diversos tipos de revistas e periódicos. Escribiu numerosas obras de narrativa como Illas de Sotavento no 2019. Tamén é autor do ensaio como Carballo Calero, vida e obra de un polifacético no 2020. Vaino entrevistar Telma Natalia, de segundo da ESO. Adiante, Telma. Boa tarde, Enrique. Como estás? Boa tarde a todas e a todos. Pois estou bastante ben, pese ao confinamento, con moito traballo docente, como cabe entender, mais co incentivo de tamén poderme dedicar á miña escrita, así nun sentido moi xeral, particularmente tamén traballando a Carballo Calero. Ti es ferrolán de orixe como o era Carballo Calero. Como crees que inflúe esa cidade nas obras do escritor? Son ferrolán, efectivamente, de orixe, por tanto, e vivo aínda en Ferrol. Ademais, dase a circunstancia de que vivo no mesmo barrio onde naceu Carballo Calero, quere dicir, en Ferrolvello, a pesar de que eu pertenzo ao que sería o barrio alto da cidade, a Canido, pero resido aquí desde hai 23 anos. Creo que é importante a mellor subliñar antes de máis, porque a pregunta é de que maneira inflúe a cidade. Creo que hai que falar positivamente acerca da galeguidade da propia cidade de Ferrol e sobre todo deste barrio en particular, porque este barrio realmente é onde nace Ferrol na Idade Media e, por tanto, distinguilo desa maneira daquel outro Ferrol do século XVIII, racionalista, da tableta de chocolate que dicimos popularmente, porque precisamente o barrio de Ferrolvello é unha sorte de vila mariñeira e, por tanto, Ricardo Carballo Calero viviu este ambiente mariñeiro dunha parte, doutra parte, pois tamén por detrás da súa casa na rúa San Francisco, era onde se celebraba, e aínda se celebra na actualidade cada mes a feira de Ferrol, e, por tanto, onde feirantes e feirantes venden os seus produtos, os aveños de labranza, as verduras. No barrio, naquela altura, pois aínda tiña o seu pazo, o Pazo dos Bermúdez, que na actualidade xa non existe, ou a igrexa parroquial do Socorro, coa popular Virxe da Parrocheira. Hai consignatarios de barcos e de feito o seu pai foi consignatario de barcos e chegou a facer moitos cartos durante a Primeira Guerra Mundial, o que pasa que despois arruinouse. Entón, queirámolo ou non, de algunha maneira, ese propio espírito tan galego desa parte da cidade vai impregnar dunha maneira bastante clara digamos, a forma de ser, esa inmersión ao galeguismo, esa conversión ao galeguismo integral e que vai marcar o propio ser de Ricardo Carballo Calero. De outra parte, tamén cabe dicir que Ricardo é o fillo primoxénito dese casal. Son primeiramente 6 irmáns, aínda que 2 morren bastante cedo.
Por tanto, tiña unha responsabilidade enorme sobre todos os seus irmáns, e tamén nunha certa medida el mesmo ten dito pois, que era un neno triste, moi estudoso, moi tendente á melancolía e sobre todo tamén con un gusto moi especial pola poesía e polo xénero lírico en xeral. De feito, gustaballe moito a zarzuela e a ópera. E xa desde un momento moi temperán comeza a escribir poesías que publica en revistas de Ferrol, non? De feito, na revista Maruxa, que era dun parente seu, ou, por exemplo, na revista Vida Gallega, e mesmo en El Correo Gallego. Por outro lado, vai ser importantísimo, como non, o papel exercido por diferentes figuras que van a roupar a súa carreira ou que lle van, digamos, dar pulo a eses primeiros momentos do que sería a súa escrita literaria. Dunha parte estaba Xaime Quintanilla, que chegou a ser director del Correo Gallego, e como todos sabemos foi tamén o editor da editora Lar, onde, pues, por exemplo, foi publicado Un ollo de vidro de Castelao. Dous profesores de Ricardo Carballo Calero, un deles que era tamén matemático e tamén poeta, que era Nicolao García Pereira, e que dirixía, no seu momento, dirixiu o periódico que era o órgano de expresión do Partido Galeguista na cidade de Erte, e onde participaban autores dunha talla moi importante, como podían ser Cunqueiro, como os irmáns Bóveda, como Pedraio, como Suárez Picallo e o propio Ricardo Carballo Calero, vai ser tamén importante. E, como non, unha figura moi relevante vai ser tamén outro profesor, un grande latinista, tamén escritor, dramaturgo, sobre todo, que era Manuel Comellas Coimbra, que escribe en Pilara, que vai ser representada no ano 1919 aquí no Teatro Xofre, e vai ser editada un ano despois, e que mesmo Carballo Calero pues, o toca na súa historia da literatura galega contemporánea. Por tanto, por unha parte teríamos iso. Tamén hai que destacar, se queredes, a figura de orador de Ricardo Carballo Calero, que con só 19 anos xa no Centro Obreiro de Cultura de Ferrol vai dar unha conferencia nada máis e nada menos que titulada En torno a las ideas comunistas de Platón, no momento en que ele estaba a estudar Dereito en Santiago, e que vai ser publicada pois 10 anos máis tarde. E logo, por fin, será importante tamén como moitos elementos biográficos da cidade e, por tanto, da súa infancia e xuventude van estar presentes dunha maneira máis ou menos velada en diferentes obras narrativas, sobre todo, como pode ser no Lar de Clara, ou, por exemplo, na novela moito máis tardía, como vai ser Escorpio, non? Logo tamén hai dous contos infantís que falan de dous episodios acontecidos nos lugares de veraneo, cando ele era moi noviño, cando era un rapaciño, como son As pitas baixo a chuvia, ou, por exemplo, Os tumbos. E logo, como non, elementos tamén de carácter biográfico aparecen nos seus poemas, pois, por exemplo, no seu último poemario Reticencias, tamén en Pretérito Imperfeito, e, por exemplo, en Pretérito Imperfeito comeza dicindo aquilo de en que recanto do tempo está soterrado o cadáver da miña infancia. Ou, por exemplo, tamén noutro poemario que está inédito, como é O trevo de 4 follas. Carballo Calero intentaba ser profesor cando comezou a Guerra Civil e foi apartado da súa profesión polas súas ideas. Ao final conseguirá dar clases en Lugo e en Santiago. Ti tamén es profesor. Enrique, que reflexión che provoca coñecer esta parte de vida de Carballo? Sí, efectivamente, cando el está en Madrid opositando
para ser profesor de ensino secundario en Madrid. Prodúcese a sublevación militar que despois dará lugar á Guerra Civil, na que el participa en defensa da República. Será encarcerado por esta circunstancia. Providencialmente, afortunadamente, non será condenado a morte. No ano 41 ficará libre e en realidade primeiro regresa á súa cidade, a Ferrol, e tamén dará aquí clases. Dará clases de maneira clandestina porque estaba expedientado e, por tanto, non podía exercer esa función. Entón, grazas á dirección de algunhas destas academias e colexios, pois puido exercer o seu labor docente. Realmente, claro, no ano 1950 tivo tamén a grandísima sorte de que fose chamado a Lugo por unha persoa moi relevante do mundo empresarial e un verdadeiro mecenas da cultura galega, como foi Antonio Fernández López, que naquel momento fundaba un colexio cun espírito bastante renovador no ámbito pedagóxico, e por tanto digamos que leva a Carballo Calero para exercer de director, aínda que tiña que ser na sombra, porque efectivamente, como estamos a dicir, estaba expedientado. Entón acaba exercendo unha función dunha especie de conselleiro delegado. Logo chegará o turno, xa cando se levante por parte do franquismo en xeral todos estes tipos de expedientes, poida dar aulas na universidade en Compostela, ao curso quinto de Filoloxía Románica, pois dáballes clase de lingua e literatura galega, e tamén aos de cuarto de Historia, que era lingua e literatura medieval, e tamén pois no Instituto Rosalía de Castro. Pois que provoca, que reflexión me cabe sobre todo isto? Pois efectivamente provócame unha enormísima tristeza, unha enorme indignación, sobre todo ao saber que a ditadura franquista decapitou dunha maneira programada pois unha parte substantiva dos mestres e mestras, do profesorado, tal vez o mellor preparado de todo o século XX, o mellor cualificado para o que sería o progreso e a modernización que se estaba a levar a cabo en todo o Estado español naquela altura. Entón, esta purga, porque foi unha verdadeira purga, levou á aniquilación de moitos e moitas deles ao longo de todo o noso territorio, e a fin e ao cabo acabouse por mutilar a democracia, a liberdade, implantándose un sistema de pensamento único, de educación única, que se baseaba neses principios nacional-catolicistas reaccionarios. Carballo, en suma, ao final e despois de todo isto, o que fixo el, porque realmente a súa verdadeira vocación, unha das súas verdadeiras vocacións, era a docencia, preséntase novamente a oposicións de ensino secundario en Madrid no ano 1965 e chega de volta neste caso a Santiago, pois co número 1, coa praza, co número 1 e coa súa praza por conseguinte. Pero que 7 anos máis tarde, novamente, se vai presentar ás cátedras de universidade no ano 1972 e igualmente regresará a Santiago de Compostela, onde exercerá, por tanto, a súa cátedra de Lingua e Literatura Galegas na universidade. Ademais de profesor, Carballo Calero foi tamén un importante investigador sobre a literatura e a lingua galega. El quería restaurar un tipo de galego original sen castelanizar, unha forma próxima ao portugués,
coñecido co nome de reintegrado. Ti tamén usaches esa forma de galego nalguna de súas obras? E así, que opinas sobre ela? Efectivamente, Carballo Calero foi, brillou con luz propia neste campo, no campo da lingua e a lingüística en xeral, e tamén na investigación e crítica literaria, non? Por exemplo, no da lingüística, imaginade pois obras como Letras Galegas ou da fala e da escrita, do galego e da Galiza, ou, por exemplo, a gramática elemental del gallego común, que foi tan importante, tan relevante, que se publica no ano 1966 para uso precisamente universitario nun principio, porque realmente estábamos faltos dunha gramática. Traballou a literatura, pois imaginade Rosalía de Castro. Os seus traballos sobre Rosalía de Castro son fundamentais, sobre Pondal, sobre Noriega Varela e tantísimos outros. E que dicir, claro está, da súa historia da literatura galega contemporánea, cunha primeira edición do ano 1963 e unha segunda do ano 1975 insuperável, e que aínda é todo un referente da nosa historia da literatura. Canto que a súa función como persoa que intentou normativizar o idioma, pois en realidade xa no ano 1970 redactou unhas primeiras normas ortográficas e morfolóxicas para o noso idioma, que tamén estaba totalmente ausente desde sempre. E no ano 1979, ademais, en previsión de que se había de plebiscitar o Estatuto de Autonomía galego, tamén se lle vai encomendar a redacción dunhas normas ortográficas de uso administrativo, e el mesmo tamén acaba nomeando unha subcomisión entre os cales se encontran pois Xosé Luís Rodríguez e Antón Santamarina, e aquí xa dunha maneira bastante clara comezamos a ver xa as primeiras disensións do que serían os posicionamentos reintegracionista por parte do primeiro e antirreintegracionista por parte do segundo. O que teño que dicir a respecto destas primeiras normas ortográficas é que quedaron totalmente derrogadas en 1982, pois publicanse outras nas que Carballo Calero, non vai participar, e por tanto el non é partidario destas normas ortográficas que aquí se propugnaban. A partir de aí, a súa amizade e o seu maxisterio con profesores e investigadores tamén do outro lado do río Miño, como pode ser Rodríguez Lapa, Xacinto de Prado Coello e outro, ademais de profesorado ou persoas da cultura e das letras galegas próximas aos seus posicionamentos, pois vai dar lugar a que cada vez máis se teña posicionado con respecto ao que sería o que se dan chamar reintegracionismo, ese galego máis de carácter histórico e, por tanto, esa visión máis historicista, porque Carballo Calero, a fin e ao cabo, falaba dese romance ibérico occidental e que tiña que ser netamente galego-portugués e non por tanto non podía ser tan próximo dese outro romance ibérico central ou galego-castelán, porque o único que faría sería prexudicar a evolución do noso propio código lingüístico. Con respecto a min en particular, pois efectivamente eu comunguei e aínda comungo en realidade con esta idea de aproximación ao que sería a nosa historia, por tanto, ao reintegracionismo, un achegamento, por tanto, ao que sería o portugués actual, e acho máis necesario tal vez que nunca, e este é un momento interesantísimo para tal. De feito, eu creo que non sería moi descabelado tentarmos
propor unha vía binormativista onde pudesen coexistir, por un lado, a normativa oficial tal e como hoxe coñecemos, e a outra máis próxima do portugués, e, por tanto, que nos abra ese camiño cara a ese outro mundo da lusofonía tan enorme, e logo, por outro lado, non só por razóns puramente culturais e lingüísticas, senón tamén, por que non, de carácter socioeconómico. A fin e ao cabo, hai demasiadas semellanzas pese o afastamento que hai entre nós. Carvalho Caleiro foi ademais un escritor destacado que cultivou todos os xéneros literarios, a narrativa, a lírica e a dramática. Escribiu obras como Xente na Barreira, a primeira novela escrita en galego durante a ditadura franquista. Tamén escribiu abondosos poemarios que titulou como Tempos Verbais, Pretérito Imperfeito, Futuro Incondicional. Que obras destacaría ti de Carvalho Calero como estudioso de súa obra? Certo, Carballo Calero traballou os 4 campos da creación literaria, a poesía, o teatro, a narrativa e o ensaio, e inaugurou, de feito, a novela en galego, como dis, a novela en galego da posguerra, coa Xente da Barreira, que gañou o premio dos bibliófilos gallegos no ano 1949, aínda que se edita 2 anos despois. Realmente non é que sexa demasiado orixinal esta novela, pois segue o patrón coñecido de outras obras narrativas anteriores, sobre todo se pensamos en Otero Pedraio, porque fálanos sobre a crise da fidalguía, neste caso sitúa no centro-leste da provincia de Lugo e a familia dos Frade de Irís. Acholle mérito a súa última narrativa, a Escorpio, do ano 1987, sobre todo no aspecto técnico, porque é un xogo prácticamente parateatral onde xorden 34 voces que nos falan acerca do seu protagonista, Rafael Martínez Piñeiro, ou Escorpio, que é o mesmo personaxe, a pesar de que el nunca vai comparecer a través da primeira persoa en escena. Entón digo que recoñezo técnicamente o seu valor, aínda que, por outro lado, pois na escrita pois é bastante clásico. Eu, se callar, quedaría máis que nada coa súa poesía. A súa poesía, que dunha maneira moi xenérica eu cualificaría de existencialista. Algo máis sombría, se acaso, a partir da posguerra, como cabe entender, aínda que non pesimista propiamente, senón, sobre todo, estoica e racional. El utiliza moitos elementos do mundo clásico greco-latino, tamén toca moito a materia artúrica, os elementos de carácter bíblico, da historia bíblica, pero tamén estivo nos seus primeiros momentos, como non, influído polos ismos tan en boga dese primeiro cuartel do século XX, como puido ser o ilozoísmo, vese claramente aí a pegada dun Amado Carballo, do creacionismo, do modernismo. E logo, por outro lado, métricamente falando, tamén é bastante clásico. Realmente hai poemas soberbios no seu último poemario, que, a fin e ao cabo, en todos os seus poemarios máis recentes é case unha refeita de moitos dos seus poemas anteriores. Entón, aquí en Reticencias, de feito, pois, por exemplo, hai un soneto, aquel que comeza: aquel que no horizonte 2 veces enxergou o cometa viveu moito, que a min me parece excelente, porque é un resumo perfecto da súa propia vida. Ou este outro poema que me parece, belísimo e tristísimo, por outro lado, o de Como podemos viver, onde se fala, onde fai un lamento
un alegato amargo e cáustico contra a infamia, contra a ausencia de liberdade, contra a sen razón, e que é produto precisamente digamos, da súa experiencia traumática á volta da guerra e a súa primeira vida nos primeiros anos en Ferrol de posguerra. Moitas grazas, Enrique da Costa, pola túa colaboración. Moitas grazas a vos. Aínda que se me permitides un pequeno inciso antes de terminar, falei antes da editorial LAR, que publicou, entre outras, pois Un ollo de vidro de Castelao. É un erro imperdoável porque realmente quería ter dito a editorial céltica da miña cidade daqui de Ferrol. E agora sí. Moitas grazas a vos por me terdes ofrecido esta oportunidade de falar deste enorme monumento humano que o foi todo para as nosas letras nacionais. Unha fraternal aperta. Como dixemos, Enrique da Costa escribiu este ano o libro de Carballo Calero, Vida e obra dun ser polifacético no 2020. Agradecemos moito a súa participación neste programa de Radio Teis e animámosvos a que leades o libro para saber máis do autor ao que se lle dedican as letras galegas. Para rematar, deixámosvos co book trailer auditivo dunha das obras máis coñecidas do autor, Escorpio. Foi realizado por Illa Bufarda. Gozádeo e vémonos nas ondas, Radio Intres. Soña con mulleres o home con quen as mulleres soñan. Agora, con estes ares prerrepublicanos que sopran sobre España, Santiago espile un pouco os seus membros eivados, mineralizados, convertidos en pedra de granito. Rosa é a vida destes estudantes. Ou eles ven a rosa, porque a ven a través do prisma con que ve a vida a clase social a que pertencen. Desgóstame extraordinariamente que o meu tipo sexa o que é. Porque, a pesar de todo, é incrível, mas é así. O meu tipo é Scorpio. Tremendo. Verdadeiramente tremendo éxito de Scorpio no seu recital de onte. Nestes últimos tempos, el falaba pouco. Case non facía outra cousa que estudar. Eu axudáballe todo. Namorarías Scorpio? Scorpio pode namorarse. El fai en galego seus versos como a min, e fala en galego como a todos. Mas é republicano. Eu sei o que eles saben, eu sei o que eles pensan. Eu teño rexistrados os seus saberes e os seus pensamentos nun disco e fago xirar o disco perante o leitor. Queira Deus que 1936 inaugure unha nova era de sosego e tranquilidade. Estou a escrever unha novela rosa.